Foi en 1988 cando a TVG puido retransmitir por primeira vez o sorteo extraordinario de Nadal dende o propio Salón de Loterías coa narración en directo de Xosé Manuel Maseda. Dende os estudios de San Marcos, Pemón Bouzas organizou un verdadeiro espectáculo. O plató era un bule-bule, o público, a pesar do madrugón, estaba emocionado. Había orquestra e a música dos Blues Brothers marcaba o espírito da mañá. Comenzamos neste mesmo momento o que vai ser unha tremenda maratón televisiva. A centraleña de San Marcos colapsou polas chamadas para o sorteo de premios que organizaba o propio programa. Non era para menos, porque podían gañar un coche, unha neveira ou unha lavadora. Pero a tensión estaba no propio Salón de Loterías porque, xusto un ano antes, unha nena confundiu o gordo cunha pedrea e levouse a bronca de Don Felipe, o interventor, diante de todo o país. No 88 os premios eran en pesetas e os cámaras estaban no propio escenario. Cada vez que se cantaba un premio se montaba unha melé sobre a mesa dos notarios. Foi un día histórico para TVG con este programa tan extraordinario como o propio sorteo. 10 anos despois aínda se mantiña ese formato. Elena Soto comandaba a retransmisión axudada por Irene Lamas e con Maseda de novo en Madrid. O programa contaba cos servicios dun adiviño e os seus propios nenos de San Ildefonso, un pouco creciditos. 300 millóns de pesetas. Mañá todos estaremos pendentes deste canto, pero cambiando pesetas por euros. Boa sorte!